Imos coa información deportiva. Derbi da Ría de Arousa na terceira Real Federación. Boiro e Arosa vense as caras en situacións opostas, cos boirenses loitando aínda pola salvación. O Noia buscará superar dunha vez por todas os 40 puntos ante un duro rival, a Sarriana. E na preferente fútbol, o Cidade de Ribeira recibe o Atlético Escairón. Espadas ao aire en ambas beiras da Ría de Arousa co derbi deste domingo. Boiro e Arosa veránse as caras en Barraña en situacións case opostas. Os locais chegan aínda inmersos na loita pola salvación dentro da longa nómina de equipos pelexando por afastarse do descenso. Figuran na 13ª posición con 29 puntos, só 2 por enriba do Valladares, conxunto que marca os postos de caída a preferente. Os seus rivais chegan ao encontro na zona media alta despois de perder forza cunha mala xeira de resultados e de caer dos postos de fase de ascenso. Son sextos con 43 puntos, a 5 da promoción e sumando só 4 dos últimos 15. O precedente esta temporada no campo da Lomba foi de empate a uns, un resultado que os de Tizón intentarán mellorar para afastarse un pouco máis da zona vermella. Outro equipo que terá unha dura proba este domingo será o Noia, que viaxará ata terras lucenses para medirse a Sarriana. Aínda que sumen 4 encontros sen coñecer a vitoria, os locais son un dos rivais máis temidos da Liga e máis aínda no seu campo. Unha mala xeira de resultados que aínda así lles permite continuar nos postos de promoción de ascenso, sendo mesmo un dos favoritos a disputar o play-off. Un play-off que semella xa complicado en Noia, onde dende hai semanas só pensan no obxectivo dos 40 puntos para certificar a permanencia. Suman 39 ata o momento e terán no campo da Ribela un exame difícil para asegurar unha nova temporada na terceira Real Federación. Quen semella estar ante un partido máis doado que os anteriores é o Cidade de Ribeira. Recibe este domingo na Fieiteira o Atlético Escairón, que con 18 puntos ocupa a 17ª posición. Un equipo con medio pé na primeira fútbol que chega a Ribeira disposto, iso sí, a volver coa vitoria para casa. Diante terá un Cidade de Ribeira que ven de sufrir unha dura derrota na casa do Pol e que suma 5 puntos nos últimos 5 encontros. Manteñen, aínda, a 5ª posición, pero con perseguidores como Santirso, Lalín ou Miño pisándolle os talóns. Unha vitoria o domingo ante os seus daría aire fresco aos ribeirenses que marcan a fase de ascenso como un soño aínda complicado de cumprir.